Bueno, bons días a todos. Darvos as gracias por estar aquí, por acudir a este curso que vamos a presentar hoxe, estas xornadas, que van a falar da construción da paisaxe nesta etapa tardomedieval en Ribeira Sacra. Estou ao lado dos coordinadores deste curso, neste caso Rebeca Blanco Rotea, que ven representando o Consello da Cultura Galega. Un placer sempre poder contar co Consello da Cultura Galega neste Concello, e tamén a Xurxo Allán, arqueólogo que desenvolveu, como ben sabedes, varios proxectos na Ribeira Sacra, concretamente en Pobra de Brollón, o Castro San Lourenzo, os conventos e as adegas da memoria. Darlle tamén, agradecerle a todos os ponentes que van a participar en estas xornadas, aquí creo que temos a Iván Álvarez Merallo, de paso felicitalo polo seu cumpleanos, a Sonia García Rodríguez, a Rebeca Blanco, a Francisco Alonso Toucido, a Cruz Ferro, a Víctor Rodríguez Muñiz, a Xurxo Allán, e tamén a nosa veciña Puri Díaz e a nosa poeta máis emblemática que é Olga Novo. A verdade é que estamos contentos e satisfeitos de todo a promoción cultural que levamos feito ao longo destes anos en Pobra de Brollón, a recuperación do noso patrimonio, a posta en valor do noso patrimonio, e desde logo non só o Concello que fai apoio para que isto sexa posible, sino tamén, en este caso, a Xurxo Allán e Olga Novo, que son piares fundamentales nas actividades culturales deste tipo en Pobra de Brollón, sabendo que somos un exemplo, creo, en canto a esta arqueoloxía en comunidade, cunha participación da sociedade de Pobra en todos os proxectos, e que se nos entoxa interesante visto os resultados que obtivemos, porque a xente é capaz de sentir os proxectos arqueolóxicos como algo propio. Vamos a seguir por esta línea. Este é un eixe estratégico para o goberno municipal, e creo que nos vindeiros meses tamén vamos a empezar a estudar o noso casco antigo, dado que agora estamos en un momento tamén propicio polo tema do camiño de inverno que pasa polo noso Concello, e que, por lo tanto, consideramos importante estudiar ese conxunto patrimonial tan importante que temos. Eu vou deixar que espero que as xornadas vayan a ser do voso agrado, e nada máis. Esperemos que Pobra siga sendo un referente. Hai que decir que a raíz de todos estes proxectos arqueolóxicos creo que fomos o xermen e o impulso para que en outros sitios do noso territorio se acometan proxectos de carácter arqueolóxico, de posta en valor do patrimonio, de recuperación do patrimonio. Temos ahora aí o caso que leían na prensa hoxe de Proendos en Ribeira Sacra, e nós penso que tuvemos e xogamos un papel importante para que se espallen este tipo de proxectos por toda a Ribeira Sacra, que nos axuden a entender o que somos, e porque iso é importante para entendernos a nós mesmos e saber hacia onde vamos. Nada máis, bons días, e que pasedes unhas xornadas proveitosas e do voso agrado. Como alcalde de empresa voy a intentar dicir as cousas da forma máis curta posible para dar a palabra tamén a Xurxo Allán. Eu, en primeiro lugar, agradecer en nome do Consello da Cultura Galega o que nos teñades acollido xe aquí para organizar estas xornadas nas que intentaremos falar da construción da paisaxe desde unhas perspectivas diferentes a como se veña entendendo ata o momento. Creo que o alcalde xa fixou fincapé na importancia de construir este tipo de proxectos desde abaixo, dende a comunidade, e en parte estamos aquí precisamente para mostrar esta outra maneira de entender o patrimonio. Eu, antes de nada, quería disculpar a presenza da presidenta do Consello da Cultura Galega, que gustaría estar hoxe aquí con nós inaugurando estas xornadas. Ademais,
no seu momento está moi interesada en que fagamos tamén o Consello da Cultura Galega actividades que envolvan a outra metade de Galicia, a parte oriental, e por cuestións da senda está en Nápoles e por iso non pode estar hoxe, tocaba a min un pouco presentar esta parte, non? Ben, eu quería facer simplemente falar de dúas cousas. Por un lado, normalmente o concepto de patrimonio, que é aquilo que a nos vencella como o pasado e co que somos, e nos permite construir o relato precisamente sobre a nosa historia, ata hai uns anos era algo que se construía de arriba a baixo, é dicir, que era sancionado polas administracións, que son basicamente as que deciden, e os expertos, que é patrimonio e que non é. E iso supoñía normalmente unha ruptura entre o que as comunidades que viven nesos lugares queren e o que facemos dende as administracións ou a xestión do patrimonio. Proxectos deste tipo, o que están facendo, e Surso Allán é alguén que leva moito tempo traballando nisto e está moito publicado sobre arqueoloxía pública, arqueoloxía en comunidade e máis recentemente arqueoloxía emocional, precisamente falan diso, non? E o que estades facendo na Pobra do Brollón é un exemplo de como a comunidade ten que estar implicada nos procesos de construcción de coñecemento, que non deixa de ser o que estades facendo aquí. Entón, con estas jornadas a nosa intención era mostrar precisamente nun momento no que a Ribeira Sacra está por moitos motivos, como ben sabemos, temos unha proposta para a declaración da UNESCO, foi declarada ben de interese cultural, etcétera, etcétera. Está na imaxe pública e tamén no traballo que están facendo moitos historiadores, arqueólogos e xente que traballa no eido do patrimonio. Aquí se mostra, como digo, outra maneira de facer e outros discursos arredor desa construcción da paisaxe, dende a historia, os documentos, a arquitectura, a propia paisaxe, a construcción das terrazas en socalcos, etc. Entón, como Surso comentará, este programa de hoxe tenta un pouco facer un percorrido a través de todas esas materializacións da nosa historia do pasado nunha paisaxe que a da Ribeira Sacra nunha perspectiva un pouco diferente. Entón, eu creo que son unhas jornadas moi interesantes, teñen ese punto da materialidade, da inmaterialidade, do emocional, e esperemos que disfruten e, por suposto, moitísimas grazas por estar aquí acompañándonos. Bos días a todos e a todas. Eu estou aquí en calidade de representante tamén dunha asociación de veciños, a Asociación de Veciños María Castaña de Cireixa, que estamos conmemorando o bicentenario dese Concello Independente durante o trienio liberal, e isto permite-nos facer varias actividades. Entón, en colaboración co Concello, hoxe culminamos todo un proceso longo de colaboración estreita, no cal, convertemos esta área que semella periférica da Galicia interior e da chamada Ribeira Sacra no epicentro da actividade arqueolóxica ou da arqueoloxía comunitaria en Galicia. Grazas á colaboración do Concello e a nosa asociación, por aquí xa pasou a Semana da Memoria Histórica en abril, que veu xente de toda Galiza. Trouxemos o Festival Científico de Galicia tamén no mes de xullo, e para nós é unha honra que o Consello da Cultura, dentro da súa política de abrir a institución e rachar esa dicotomía entre a Galicia Atlántica e a Galicia do interior, veñen polo curso do Sil, estivestes en Casallo e vades achegando cara a terra de Lemos, para nós é moi interesante que o Consello aposte tamén por este tipo de iniciativas. Quería agradecer sobre todo a Rebeca Blanco, que nos coñecemos desde case 25 anos, a todo o equipo do Consello da Cultura. Temos aquí o xerente, o responsable de prensa. Moitísimas grazas por todo o esforzo e o investimento nesta actividade. Tamén quería felicitar a Rebeca acaba de gañar unha praza de profesora en Braga, na Universidade do Miño, que isto é bastante curioso, porque, ao fin e ao cabo, os dos coordenadores estamos en Portugal, eu na Universidade Nova, ela agora na Universidade do Miño, e unha das ponentes, Cruz, a edafóloga que está esculcando as orixes da Ribeira Sacra, tamén está na Universidade do Algarve. Eu non sei se somos moi malos ou moi bons, non? Ou se non damos un nivel para estar aquí, pero eu creo que isto tamén nos leva un pouco a reflexionar, non? Menos mal que nos queda Portugal, non? E quería agradecer a todos os ponentes que están facendo un esforzo enorme. Aquí temos a Iván, por exemplo, que está agora
recuperando unha torre medieval en Cospeito, non? Por aí, xente que ven directamente das excavacións arqueolóxicas, Fran Alonso, que é o responsable precisamente en Proendos desa excavación, Cruz Ferro, que ainda onte ás 12 da noite ainda andaba por Barcelos remontando cara a Galiza para chegaros aquí a tempo. É dicir, é un esforzo que eu agradezo enormemente, non? Arqueólogas e arqueólogos tamén autónomos que teñen que loitar no día a día e que veñen a Pobra do Brollón a compartir con nós. Para min estas jornadas son fundamentais porque é unha reivindicación da ciencia. É dicir, estamos nuns tempos de negacionismo, non estou a falar únicamente do franquismo, das vacinas, da COVID. Están pasando cousas totalmente surrealistas. É dicir, hai xente que está estudando o esqueleto de Pedro Madruga porque dicen que é Cristóbal Colón. Hai outros arqueólogos contratados que están buscando o Pedrolo no cal chegou a barca de pedra do Apóstolo pola Ría da Arousa. Hai lexionarios vendimando na Ribeira Sacra. É dicir, estamos nun tempo no que todo vale, non? E este é un dos grandes problemas. Eu creo que na construción ideolóxica da Ribeira Sacra tanto a ciencia como a cultura popular quedaron sempre marxinadas a todo momento, non? Entón, para nós é fundamental alicerzar esta visión do pasado a partir da ciencia arqueolóxica e dun enfoque interdisciplinar que veredes que vai escoando por todo o programa, non? Imos analizar fontes documentais, fontes orais, botamos máu da antropoloxía, das ciencias do solo, é dicir, temos xente de moitísimas disciplinas para construir, digamos, iso que demanda a UNESCO. A UNESCO que demanda é que as comunidades que construíron esta paisaxe a manteñen sexan tidas en conta, algo que non acontece aquí na Pobra Brollón, sí, pero temos que dicir que no resto da Ribeira pois é algo totalmente marginal, e de outra volta construir un relato riguroso, científico e metódico sobre o pasado. E por eso estas jornadas, eu creo que ao final o que están facendo é sancionar un pouco simbólicamente as boas cousas que se veñan facendo aquí, como ben dixo o alcalde, no último lustro, non? É dicir, eu creo que no ano 2015-2016, cando comezamos co proxecto do Castro San Lorenzo, e que estableceuse unha maneira de facer as cousas, e eu creo que moitísimos os concellos da Terra de Lemos viron tamén no patrimonio pois unha vía de futuro. En estes últimos 5 anos pois temos a recuperación do icono do mamut no Incio, os do Caurel pois tiran máis polo tema de Elba, a pastora mesolítica. Isto sabe moito máis Iván. En Ribas de Sil pois polo pasado aurífero romano, en Proendos tamén pola romanada. En Pantón agora tamén están moi interesados tamén pois neste mundo dos eremitorios. É dicir, eu creo que estamos nun momento local, a parte da crise económica da pandemia, pois está se vendo que unha achega comunitaria e científica ao patrimonio pois pode ser unha ferramenta de futuro tamén para loitar pois coa desertificación demográfica que estamos vivindo, non? Esa remato, neste sentido, eu creo que tamén apelamos a unha arqueoloxía heroica. Temos que ver que estes proxectos con investimento de concellos pequenos como é o noso, de asociacións de veciños, de mecenado particular, están turrando destes proxectos en plena pandemia. É dicir, eu creo que a xente non recordará as científicas e os científicos porque estivemos cando había que estar. Cando cheguemos a nova normalidade, pois xa é bastante máis fácil facer as cousas, pero é realmente heroico o que se ten feito nestes 2 anos en sitios como a Pobra do Brollón. Entón, eu, nese sentido, como dicía Rebeca, pois apelamos tamén un pouco a arqueoloxía emocional, non? E con isto, por iso estamos aquí, agradecervos a todos e a todas o interese. Isto é unha reivindicación desa, parafraseando a Álvaro Cunqueiro, pois esa arqueoloxía nova que se chama Ribeira, non? Queda moitísimo por facer e contamos con investigadores e investigadoras de primeiro nivel que se xuntan aquí grazas ao Concello, a nosa asociación e ao Consello da Cultura Galega. E nada máis, moitas gracias. Dou paso ao alcalde para que dea por inauguradas estas jornadas. Bueno, xa queda pouco que decir, simplemente que se sean de proveito estas jornadas, e isto pues, vai invitar a que no futuro pues, sigamos facendo, promovendo pues, a cultura, non? Que é o que todos desexamos. E de xeito especial pues, agradecerle sempre a Xurxo, que é o motor de todas estas actuacións e programas que vimos facendo, como el ben dice, desde fai 5 anos na Pobra de Brollón. É un auténtico luxo ter asento a nivel de Xurxo, do algo novo, en fin. Hai que aproveitar esa inercia, sendo xa un pouco egoístas e seguir avanzando hacia adelante pues, no ámbito de eso, da posta en valor e da recuperación do patrimonio, que, como el ben dice, o decía, pois sí que tamén é un factor de desenvolvemento económico, non só a recuperación patrimonial, e isto están a ver pois, outros, como outros concellos
da zona. A min satisfaceme moito pois haber sido pioneiros en este tipo de actuacións e, bueno, creo que é algo que xa se está extendendo polo territorio e que vai redundar pois na promoción da cultura de toda esta comarca, non? Pois nada, a pasalo ben e a disfrutar desta xornada. Gracias.